En 1983, Alemaña acollía o Festival de Eurovisión por segunda vez. Xa o fixera en 1957, cando aínda non existía a regra de que o gañador do certame tiña dereito preferencial a celebralo o ano seguinte. Pero esta vez facíano por mérito propio tras gañar por primeira vez coa anxelical Nicole en Harrogate. Ese ano 1983 tamén foi o primeiro no que o público australiano puido ver dende o seu fogar o Festival de Eurovisión. E pese a non seren membros de pleno dereito da UER, porque tan só son membros asociados, continuaron a retransmitilo ano tras ano. Case 30 anos despois, en 2014, Australia foi a encargada de facer un dos interval acts da segunda semifinal como recoñecemento da televisión dinamarquesa ao interese australiano en Eurovisión. E quizabes, tamén, porque a súa princesa, Mary Donaldson, que agora é raíña, é australiana. En 2015, a UER convidou a Australia a participar no concurso clasificándoa directamente para a final, obligándoa a ter que pasar por semifinais a partir do ano seguinte, cando o artista Dami Im gañou o xurado e acabou segunda. De ter gañado, Australia non podería organizar o festival no seu propio país, senón en colaboración con algunha televisión europea e en territorio europeo. Nesta ocasión, o Special Broadcasting Service australiano elixiu para representalo en Basel a Go Joe, o alias de Marty Zambotto, un cantante, compositor e produtor nado na pequena vila de Manjimup, no estado da Australia Occidental e coñecido sobre todo no circuíto indie polas súas covers. Competirá con Milkshake Man, un tema que combina o pop, o rock e a electrónica, de certa influencia británica, no que os dobres sentidos e as ironías son máis que evidentes. Teño un plátano con caramelo que tes que ver, beben o meu leite por todo o país, sacúdeme ben, en fin, todos os ingredientes necesarios para esta edición do festival, que, por certo, é a número 69, daqui xa van uns cantos exemplos. Beberemos con gusto este batido australiano ou deixarémolo caducar na despensa? Milkshake Man, de Amy Shepard, George Shepard, Jason Bobino e Marty Zambotto. Canta Go Joe, Australia.